iniciativa da señora Pontón sobre as medidas e a postura que debe adoptar a Xunta de Galicia ante o curso das operacións militares de Israel en Gaza. Non se presentaron emendas. Sí, señora Pontón. Tenlle voz ao escano da señora Pontón. Grazas, presidente. Pido que se separe o primeiro punto onde decimos que se manifeste de maneira clara e rotunda a condena do xenocidio que se está producindo en Gaza por parte do goberno de Israel. Ese punto que se vote separadamente. Gracias. Votamos, entón, ese punto número 1 da proposta. Votamos. Presente na sala 71 máis 1, afirmativamente 33, en contra 39, queda rexeitado.